Sempre un placer estar aquí nesta boa vila de Pontevedra, nesta cidade de Olérez, que pouco a pouco vaise chamando cidade de Dolores, porque efectivamente estamos facendo todos os compañeiros e compañeiras unha xestión exemplar, como moi ben acaba de decir agora tamén Guillerme, en todos os aspectos. Temos diante de nós unha mañán intensa, polo tanto, permitideme que, aínda que brevemente comente algunhas ideas xerais sobre o debate que agora abrimos e que é un debate que temos que levar á sociedade ao longo dos vindeiros meses, ¿no? Galiza está hoxe nunha situación límite, iso hai que insistilo e clarexalo diante de todos os nosos concidadáns. Centos de miles de galegos e galegas malviven ao borde da exclusión e da privación, é así. E son moitos tamén os que padecen infraalimentación, sen teito e sen cobertura social e sanitaria. E a xente ten dereito a saber por que chegamos até aquí, hasta este punto. A xente ten que saber por que hoxe hai 210.000 ocupados menos que en 1976. Esta situación non caeu do ceo, non é unha maldición bíblica. Temos que explicar as causas e os verdadeiros remedios. E obviamente dá medo escoitarlle estes días a Feijó que a ocupación seica cae porque a xente se xubila, ou escoitarlle a ese ministro do Interior encomendarse a Santa Teresa para ver se nos arregla os problemas. Obviamente nós sabemos que hai que explicarlle a xente por que este modelo económico nos trouxo hasta aquí, que modelo económico e institucional é o que se construiu para traernos hasta aquí, que políticas, que intereses están detrás dese devalo da nosa economía productiva durante anos, non só nos anos da crise, senón durante moitos máis anos. Sabemos que Galiza ten un enorme potencial para xerar riqueza e benestar, pero ten unha eiva fundamental que corrixir, que é a falta de soberanía. Como moi ben decía Castelao, Galiza é casi perfeita, pero falta lle algo para ser perfeita. Falta lle a independencia política, o goberno propio que toda a sociedade humana precisa. Falta soberanía dentro do Estado español e falta soberanía dentro de Europa. E ese é un doble corsé que se reforza mutuamente e que nos impide adoptar as medidas necesarias para o noso desenvolvemento, para romper coa globalización neoliberal. O problema desa doble subordinación voltase aínda moito máis agudo cando aquí gobernan forzas como o PP sumisas, abertamente centralistas, antigalegas, absolutamente corrompidas ao servicio dos intereses económicos de fora. O seu desleixo diante do destrozo económico e social que vivimos é certamente indignante e pon a xente moza diante dun futuro sen pisca de esperanza. Con total impudicia, tentan aliviar a presión empurrando a esa xente nova a movilización exterior, sabendo que o éxodo segue sendo unha renuncia á revolta. Pois nós creemos que iso non pode acontecer. Amigos e amigas, non só Europa, o mundo vive a tiranía dun capitalismo especulativo e parasitario, e hai que romper con ese modelo de globalización neoliberal. E para facelo, compre soberanía. Hai que dicilo alto e claro. O noso problema político principal é o Estado español e o seu centralismo. Sen cuxa superación non será posible resolver o noso estrangulamento económico. A Unión Europea é un problema engadido ao noso problema principal. A nosa falta de soberanía no Estado español impide sermos suxeito político de pleno dereito en Europa, impide a representación e a negociación directa de acordo cos nosos intereses. Desde logo, este modelo de Unión Europea non nos serve, porque desde o punto de vista socioeconómico é a punta de lanza para a imposición da globalización neoliberal no continente. E co futuro tratado de libre comercio con Estados Unidos que se está negociando, reforzará aínda máis esa aposta. Nunca acreditamos neste proxecto de Unión Europea economicista. Xa Castelao percibía ese risco en 1948.
5 anos antes da asinatura do Tratado de Roma, cando nun artigo titulado Perante a Unión Europea, dicía: o movimento federalista europeo nasceu como unha concepción nidiamente política, aínda que agora se deixe enlordar por intereses económicos. Acertou de cheo, pero non podía imaginar o que empezaría sendo a Europa dos mercaderes acabou sendo a Europa das finanzas, entregada á defensa das finanzas especulativas, da banca e dos acreedores. Amigos e amigas, o BNG non se equivocou. As eivas que denunciamos cando se debateu o Tratado de Maastricht, que non se someteu a referendo, e o Tratado Constitucional, temos que engadir agora o proceso de radicalización neoliberal que está en marcha na Unión Europea desde o Pacto polo Euro de 2011 e o Tratado de Estabilidade de 2012. Todo ese paquete de medidas vai acompañado dunha centralización tecnocrática cara a Bruselas, que dá máis poder aínda ás estruturas de goberno non sometidas a control democrático directo, como o Banco Central Europeo e a Comisión, que están trufadas polos intereses dos grandes lobbies empresariais e das finanzas. Unha Unión Europea na que a hiperhexemonía xermana resulta cada vez máis asfixiante. Por iso a nosa aposta non é máis Unión Europea, senón máis Galiza noutra Europa. A Europa dos povos, verdadeiramente democrática, unha Europa social e xusta, respetuosa ca diversidade e sustentável. E para iso Galiza precisa soberanía. Fixádevos, os fondos estruturais percibidos non son solidaridade neta dos países do norte. Ben sabemos que en grande parte son financiados polas nosas propias contribucións e, sobre todo, chegan como contrapartida polo noso mercado e por aceptarmos o corsé do euro e outras políticas lesivas para a nosa economía productiva. En todo caso, dúas décadas de fondos estruturais son case pouco máis que o que tivemos que poñer para o rescate de Nova Galicia Banco. A nosa participación nos fondos máis estratégicos sabemos que é moi baixa. Os fondos de cohesión son xestionados polo Estado con criterios centralizadores. Nos fondos estruturais, as liñas mestras decídense en Madrid e foron aplicados a infraestructuras e proxectos de discutível interese social estratégico para Galiza. Nos fondos agrarios e pesqueiros, a nosa participación é moi inferior á que nos corresponde e en boa medida foron destinados a financiar o abandono de explotacións e o desguace de barcos, e ademais, aínda por riba, condicionaron o deseño das nosas políticas. Estes días estamos aprendendo, ademais, que na PAC española seguen mandando os terratenientes absentistas de secano, convertidos agora da man de Arias Cañete en auténticos pactenientes, xa que eles son os que se van a apropiar da maior parte dos fondos da PAC. Agora que os países poden fixar os seus propios criterios de distribución, sabemos que se o Estado español fixese como fai Francia, cuns criterios diferentes, Galiza recibiría máis do doble de fondos. Ben, amigos e amigas, por todo iso, o BNG quere garantir a defensa dos nosos intereses cunha presenza directa do país na Unión Europea. Para empezar, de cara ás eleccións de maio, queremos conformar unha coalición de todas as forzas nacionalistas de esquerda que garanta a defensa dos intereses do noso país no Parlamento Europeo. E ao propio tempo, queremos batallar con todas as outras forzas de Europa para construir outra Europa, unha Europa dos povos non sometida aos intereses da grande finanza, dos grandes lobbies empresariais. E esa é a forma de defender a nosa economía productiva sustentável, de emprego digno na terra, dos servizos públicos de calidade, da igualdade social, dos dereitos sociais e cívicos avanzados para todas e todos nós. Amigos e amigas, compañeiras e compañeiros, imos a estas eleccións europeas cos deberes feitos. Nestes 5 anos traballamos arreo para levar a voz dos intereses de Galiza, a voz da dignidade deste povo,
a voz dos movimentos sociais, ecoloxistas e cidadáns do noso país. Co BNG e con Ana Miranda levamos alí as ideas e propostas para mellorar as normas e as políticas nun sentido progresista, atendendo aos intereses nacionais, aos intereses de todas e todos os que sofren as peores consecuencias destas políticas. Demostramos capacidade, demostramos competencia, demostramos iniciativa, demostramos que o BNG é a forza útil deste país, a única que ergue a nosa bandeira de xeito infatigável. E Galiza existe en Bruselas porque o BNG estivo ali. Todos os galegos e galegas perciben e recoñecen iso. E temos que transformar ese recoñecimento nunha maré de apoios para as eleccións de maio. Por iso, temos que poñer ao día as nosas propostas e afinar o noso discurso, con argumentos claros, concretos e directos, sabendo que o noso obxectivo é acadar o respaldo dunha maioría de galegos e de galegas. Esta xornada que agora empezamos de debate ten que servir para empezar a poñer en común ideas que logo levaremos ao programa e espallaremos por todo o país nos 4 meses que faltan. Así que benvidas todas as aportacións, benvidas todas as ideas e boa sesión de debate que será moi útil para todas e todos nós. Moitas gracias a todos por estar aquí e gracias pola vosa participación.